Informativo local. Televisión de Cerceda. Moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información nesta xornada de xoves día 12 do mes de decembro, do mes de Nadal, na radio e na televisión de Cerceda. Hoxe imos a falarlles durante aproximadamente 20 minutos de que onte se firmaba un convenio entre o Concello e o Grupo Malasa para a plantación de árbores, que será este sábado. Saberemos como foi ese acto. Tamén, mañán venres, hai unha charla informativa sobre alimentación para persoas maiores. Falaremos deso o xoves que ven, da próxima semana, Papá Noel estará en Cerceda. E tamén, como noticias, saltaba xa onte, o Roxo vai a ser campo de adestramentos para o Mundial 2030, para o Mundial 2030, xa que a Coruña foi xa confirmada como sede oficial do próximo Mundial 2030 e Cerceda será un dos lugares para ser campo de adestramento. Falaremos do carriño solidario, do campamento de Nadal, de maxia en familia que haberá a próxima semana e tamén da degustación de chocolate con churros do día 1 de xaneiro, da cabalgata de Reis, e tamén do programa de termalismo do Inserso que abriu esta semana o plazo para anotarse. O mes que ven se pode pasar a ITV de Turismos, falaremos do servicio de información de WhatsApp que xa dispón o Concello e de clases de costura na Silva que comenzarán no mes que ven. Nos deportes repasaremos os resultados de ou mellor dito, os partidos que haberá esta fin de semana. Temos un resultado de onte da Copa da Coruña, donde xa quedamos sin representación. Onte perdía o Rodís na casa, quedaba eliminado, e agora saberemos cales son os partidos todos desta próxima fin de semana. En canto ao tempo, para mañán aumentará a nubosidade e a posibilidade de algunha precipitación feble e as temperaturas seguirán sendo frescas. Onte, mércores, día 11 de decembro, ás 12 do mediodía, na Sá de Xuntas do Concello de Cerceda, se asinaba un convenio de colaboración entre o Concello de Cerceda e a empresa Grupo Malasa do Polígono Acevedo, que nese convenio se acorda a plantación de especies autóctonas nos terreos do que é propietario o Concello no Polígono do Acevedo. No acto estiveron presentes Candela Pérez Varela, directora de marketing de Grupo Malasa, e o seu irmán Alejandro Pérez Varela, director executivo. E tamén estivo o concelleiro Jesús Rama e o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez. Posteriormente, este sábado día 14, ás 10 da mañán, terá lugar a plantación con 150 árbores de máis de 15 especies distintas de árbores autóctonas con predominio do carballo. Nos estivemos nese acto, escoitamos o que decía tanto o alcalde como os responsables de Malasa, tanto Candela como o seu irmán Alejandro. Acabamos de firmar este convenio entre Malasa e o Concello de Cerceda, que é un convenio para nós moi importante. Por un lado, porque integra varias partes que son fundamentais no noso modo de concebir a xestión pública, é poder poñer unha infraestructura pública, tamén a representación, neste caso, da esfera privada cunha empresa como a Malasa que se vai encargar da plantación de distintas especies nunha zona verde que é do Concello, e tamén a participación de xente con diversidade funcional que van ser os que van a plantar as propias especies. Por lo tanto, esa é a nosa perspectiva, o poder equilibrar todas esas cuestións. O benestar social, que é unha parte importante, a administración pública e tamén a esfera privada. E falando da esfera privada, quero facer fincapé na gran relevancia que ten Malasa no Concello de Cerceda. Hai que ter en conta que é a empresa que máis emprego directo xera, case 700 traballadores, se non me equivoco, nos últimos datos que eu manexo. Polo tanto, é fundamental no desenvolvemento económico do noso Concello, é fundamental na xeración de emprego e tamén en cuestións de interese público, como hoxe que vimos a rubricar aquí, e desde logo agardamos que esa colaboración que siga. Seguramente que por parte do Concello hai moitas cuestións pendentes que tamén trataremos de resolver, e a nosa colaboración sempre vai estar aí presente, porque confiamos en vós. Para nós sodes un valor fundamental. E como ben decía en certas ocasións o meu antecesor, eu estou absolutamente de acordo, o mérito non é nacer en Cerceda, o mérito é facer cousas en Cerceda. E Malasa fai, e leva feito moitas, e polo tanto para nós é un privilexio contar coa vosa presencia.
Bueno, por nuestra parte también os queremos dar las gracias por siempre contar con nosotros con estas actividades y esperemos que sea una de las muchas que podamos llevar a cabo con vosotros. Sí que estamos muy contentos además de poder, lo que tú dices, poder trabajar y dar en lo que es el Concello de Cerceda y trabajar, claro, la idea es plantar entre 150 árboles, de los cuales se encontrarán 15 y 17 especies autóctonas, en las que sobre todo hemos indicado que queremos que sea los carballos. Nada, es la verdad que una iniciativa que además queremos hacer hincapié en la sostenibilidad, en que estamos muy metidos en eso y que ahora todo el mundo nos estamos centrando un poco más en que nuestra área de negocio también puede estar metido en sostenibilidad y ayudar en lo que es todo ese ciclo. Y nada, muchísimas gracias por tenernos en cuenta y el sábado esperemos que salga todo muy bien. Nuestro objetivo es seguir potenciando la ayuda y la sostenibilidad y también la responsabilidad social dentro del concello y en toda nuestra cadena productiva. Y seguir haciendo iniciativas, ya sea este año, bueno, este año ya lo dudo mucho porque ya va a terminar, pero sí de cara al año que viene y próximos años en el concello. Pois aí tiñan, era esa firma dese convenio. Este sábado, é dicir, pasado mañán, ás 10 da mañán, terá lugar no Acevedo a plantación de 150 árbores de máis de 15 especies distintas. Ben, cambiamos de tema. Falamos agora de unha charla informativa sobre alimentación para persoas maiores. Este venres mañán, día 13, haberá unha charla informativa dirixida a familiares de persoas ou persoas coidadoras de xente maior. A charla está impartida por Roberto Balado, que é un especialista en xeriatría, versará sobre as adecuacións das texturas para a alimentación das persoas maiores. Vai a ser mañán venres, día 13, no Centro de Día e Fogar Residencial de Cerceda ás 4:30 da tarde. A entrada é gratuita, pero teñen que chamar previamente para informarse. Poden chamar o teléfono do Centro de Día, que é o 981 68 52 09, ou ir directamente ali, ao Acevedo, e anotarse. O xoves da semana que ven, día 19, visita Cerceda Papá Noel. Vai a estar un ano máis e a súa visita será, como suele ser tradicional, para estar cos máis pequenos de todo o concello. Dende os máis pequeniños, na escola infantil Os Pillabáns de Cerceda, no que tamén, como sempre, deixará algún agasallo, hasta os centros escolares, tanto Celso Emilio Ferreiro de A Silva, no que tamén terá a oportunidade de deixar agasallos e recoller mensaxes dos nenos, e tamén estará no Colexio Cruce de Cerceda, así como no Centro de Día e Fogar Residencial, tamén estará cos maiores, que non se esquecen tamén de recibir algún regalo de Papá Noel. E de cara ao comercio tamén estará Papá Noel o día 19, xoves da semana que ven. E onte se confirmaba a noticia de que a Coruña, o estadio de Riazor, vai a ser unha das 11 sedes españolas no Mundial de Fútbol do ano 2030. Así o ratificaba na xornada de onte a FIFA. A FIFA confirmou que a candidatura coruñesa cumple os estándares fixados polo organismo internacional para a celebración do maior evento deportivo a nivel mundial xunto coas Olimpiadas. O proxecto conta coa Coruña como sede para os partidos do Mundial. En ela entra aquí en liza Cerceda, xa que 4 concellos, Ferrol, Betanzos, Ordes e Cerceda, van a ser a centros de base de adestramento dos equipos que lle otorguen o grupo da Coruña. En este caso, a noticia é esa, que o roxo vai a estar entre os campos de adestramento do Mundial 2030, donde a Coruña se lle confirmaba onte que será unha das sedes para o Mundial 2030 de España, que se fará conxuntamente con Portugal e con Marruecos.
Mañán é o último día para o Carriño Solidario. Mañán é o último día para que o Concello retire xa os carros solidarios que se puxeron a disposición dos veciños nos centros, nos locais de alimentación de Cerceda e da Silva. Un carro solidario no que se pide que a xente colabore e done alimentos non perecedoiros principalmente, pero tamén produtos de higiene para o fogar e para a higiene persoal. En calquera caso, hasta mañán ainda estarán estes carros solidarios. Logo será o Concello quen os recolla e se encargue de repartir entre as persoas máis necesitadas. Insistimos que se alguén quere facer unha donación particular, pode facelo a través dos servicios sociais no 981 68 60 68 pedindo cita ou achegándose á terceira planta do Concello polas mañáns. E tamén o Concello de Cerceda estamos nos últimos días para poder anotarse a un campamento de Nadal, organizado polo Concello, e vai a ser un campamento de Nadal para que nenos e nenas teñan actividades para facer polas mañáns ao longo da época das vacacións de Nadal. Dende o 23 de decembro ata o 7 de xaneiro, no Centro Cívico e no Pabellón Municipal de Cerceda, será o campamento para nenos escolarizados a partir de 3 anos. Será polas mañáns de 9 a 2, e mestúranse actividades lúdicas adaptadas ás diferentes edades, todas encamiñadas a conseguir que nenos e nenas disfruten do seu tempo de lecer e tamén para a conciliación da vida familiar e laboral. Xa se poden inscribir na planta baixa do Concello ou por sede electrónica na páxina web municipal. O prazo rematará o próximo 17 de decembro e o precio do campamento é de 50 euros. O venres 20, sábado 21, é dicir, a fin de semana do 20 e 21, haberá maxia en Cerceda, en concreto chamada Maxia en Familia, que o Concello organiza para o venres 20, por exemplo, venres 20 de decembro, ás 7 da tarde no auditorio haberá Rock and Magic a cargo do Mago Teto. E o día seguinte, o sábado 21, a partir das 6 da tarde, tamén no Auditorio Municipal, haberá unha gala de maxia a cargo do mago Dani García. A entrada é gratuita para toda a familia a fin de semana do venres 20 e sábado 21 deste mes. Máis actividades. O primeiro de ano, o 1 de xaneiro, o Concello de Cerceda volve a organizar unha degustación de chocolate con churros dende as 10 da mañán ata as 2 da tarde nos campos da feira de Cerceda e da Silva. O 1 de xaneiro, pola mañán, o Concello organiza unha degustación gratuita de chocolate con churros de 10 da mañán a 2 da tarde nos campos da feira de Cerceda e da Silva. E dentro do Nadal, tamén o 5 de xaneiro, haberá cabalgata de Reis, onde estarán as súas majestades na polideportiva. Antes farán tamén un percorrido polas aldeas, haberá cabalgata, eso será o 5 de xaneiro, teremos tempo a falar delo. Cambiando de tema, esta semana o Inserso abriu o plazo para solicitar as plazas do programa de termalismo correspondente ao turno de febreiro a agosto do ano que ven. Este programa, que busca ofrecer tratamentos preventivos e rehabilitadores ás persoas maiores, conta con unha oferta de 197.000 plazas en 85 balnearios distribuídos por toda España, o que representa ademais un incremento en 5.000 plazas respecto ao ano anterior. O plazo para solicitar as plazas remata ou estará aberto ata o 9 de xaneiro. Ata o 9 de xaneiro será para o primeiro turno, que, como decíamos, vai de febreiro a xullo. Ata o 15 de maio será para o segundo turno, que será de agosto a decembro. Os interesados deben cumplir unha serie de requisitos para poder participar, como o de ser pensionista por xubilación, por incapacidade permanente ou viudedade a partir dos 55 anos, así como aqueles pensionistas por outros conceptos ou que non reciban prestacións de desemprego a partir dos 60 anos. O Inserso asegurou que todas as persoas que cumplan os requisitos recibirán unha carta no seu domicilio para facer, se queren, a través dela a solicitude. As estancias que se ofrecen neste programa ten unha duración de 10 días e os precios varían entre os 302 euros ou 453 euros, dependendo do balneario e a provincia e no mes no que se realice a viaxe. O programa de termalismo non só busca mellorar a saúde física e mental dos participantes, sino tamén o componente social. Se alguén quere solicitala, pois pode facelo a través dos servicios sociais do Concello de Cerceda, que están na terceira planta. Poden pedir cita no 981 68 60 68.
En canto a ITV de Turismos, que sepan que o mes que ven se pode pasar en Cerceda os días 20, 21 e 22 de xaneiro no Acevedo, nos aparcamentos superiores, estará a ITV de Turismos. Para pedir cita previa no 981 92 80 80 ou na web www.sicitv.com. O Concello de Cerceda ten dende fai 2 semanas en funcionamento unha canle de comunicación mediante aplicación WhatsApp co obxectivo de ofrecer á ciudadanía información directa. Si alguén quere participar ou suscribirse, pois teñen que ter no seu teléfono móvil instalado a aplicación WhatsApp e a partir de aí agregar na súa xenda o teléfono 609 43 10 78 ou se queren tamén poden atopar un código QR nas redes sociais do Concello ou na páxina web do Concello no que a través dela tamén conseguirán facer a inscripción. Despois hai que enviar a palabra alta a través dese contacto e despois recibirán unha mensaxe de benvida. A partir de aí xa terán noticias, xa terán, en este caso, información de última hora por parte do Concello de Cerceda. Se trata dun servicio de comunicación unidireccional pola que as persoas usuarias non poderán enviar mensaxes de resposta nin realizar consultas a través do número de WhatsApp. Falamos de clases de costura porque a partir do 8 de xaneiro, do mes que ven, haberá e comezarán as clases de costura na Silva, unha nova actividade a que se poden sumar. O prazo está aberto ata o 27 deste mes de decembro. Se trata de clases de costura na Silva, na antigua Escola Unitaria da Silva. Van a ser os luns e os mércores de 3:30 da tarde a 5:30. Para inscribirse poden facelo antes do 27 de decembro na sede electrónica do Concello de Cerceda, no rexistro na planta baixa, e o precio é de 12 euros para os menores de 12 anos e de 17 euros para os maiores de 12 anos. Xa nos deportes imos a repasar os resultados de un só encontro, pero tamén os partidos da próxima fin de semana. Na xornada de onte, na categoría en este caso, na xornada de onte, na Copa da Coruña, pois disputábase un encontro que estaba aplazado, que era o do Rodís contra Sporting Coruñés, e tamén quedou eliminado o equipo cercedense. Xa non temos ningún representante na Copa da Coruña. Rodís 0, Sporting Coruñés 3, disputado onte. E de cara a fin de semana, na segunda categoría Galicia, o Queixas recibe na casa o Sada, Queixas Sada. O partido é o domingo ás 4:15 da tarde no campo da Revolta. Un Queixas líder da segunda Galicia se enfronta contra un dos aspirantes, Queixas, dos aspirantes a ascenso, Queixas Sada, o domingo ás 4:15 no campo da Revolta. En a terceira categoría Galicia, o San Martiño recibe na casa o Vila de Ordes. O partido é o domingo ás 4 da tarde no Roxo, mentras que o Atlético Cercedense desplázase a Abellá. Abellá Atlético Cercedense, o partido é o domingo ás 5 da tarde no campo de Ovedral, en Abellá. E o Rodís volve a xogar, en este caso na casa, Rodís Bizoño B. O partido é o domingo ás 4 da tarde no campo das Tinajas, en Encrobas. No fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuvenís na segunda categoría xogan na casa. Atlético Cercedense Xuvenil Almeiras. O partido é o sábado ás 10 da mañán no Roxo. Os cadetes tamén xogan na casa. Atlético Cercedense Cadete Curtis, o sábado ás 12 do mediodía no Roxo. Mentras que os infantís xogan na Coruña, en Elviña, nun horario, a verdad, que moi temprano. Coruña Arboco, que ven sendo o Silva, Atlético Cercedense Infantil. O encontro é o sábado ás 9:30 da mañán no campo del Viña Pequeno. E os máis pequenos do Atlético Cercedense, os Alevín xogan na casa. Atlético Cercedense Alevín Ordes B, o sábado ás 10 da mañán no Roxo. Os benxamíns tamén xogan na casa. Atlético Cercedense Benxamín Carral C, o partido é o sábado ás 11:10 da mañán no Roxo. E ese o Atlético Cercedense A e o Atlético Cercedense B Benxamín xoga tamén a casa contra o Carral B, doble enfrontamento contra o Carral, e será o sábado tamén pola mañán ás 12:20 no Roxo. En canto os prebenxamín xogan fora da casa, Betanzos Atlético Cercedense Prebenxamín. O partido o sábado
ás 12 do mediodía no Carregal. E destacamos os prebenxamíns que van líderes en solitario, gañaron os 7 encontros que disputaron, ademais non encaixaron ningún tanto, levan 29 a favor, así que a magnífica temporada dos máis pequenos, dos prebenxamíns que xogan en Betanzos este sábado. No fútbol femenino de fútbol 7, o equipo cercedense xoga fora da casa, Sporting Burgo, Atlético Cercedense femenino, e o domingo ás 12 do mediodía no campo de Alabandeira en Culleredo. No fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, hai un batallador Cerceda, que xoga o domingo ás 11 da mañán no campo de Orellán, no Mesón do Vento. E na segunda B de veteranos, Paiosaco San Martiño, o sábado ás 6 da tarde no campo municipal da Laracha, e o Rodís de veteranos xoga na casa o domingo contra o Marino ás 11 da mañán no Roxo de Herba Artificial. Xa en canto tempo, durante o venres se agarda unha situación con certa inestabilidade atmosférica por aire frío en capas altas. Isto vai a dar lugar mañán a ceos con intervalos de nubes e claros, algún chubasco ocasional, máis probable na segunda mitade do día. As temperaturas non experimentarán cambios e o vento sopra do sur-sueste frouxo en xeral. Pois que o tempo rematamos, nada máis, mañán voltamos, saúdos na radio de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción en quen lles falou Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.